mensaxe que escoitei ao CEO dunha empresa galega moi potente, o director executivo, que estuvo falando de describindo o panorama económico galego, e entonces primeiro fixo, soltou así unha serie de cuestións dirixidas á administración, que son as habituais, excesiva regulación, mellora de infraestructuras, etc. Pero tamén dixo cousas dirixidas ás empresas. E el dixo que o que máis botaba falta na empresa galega, e ele era un gestor da empresa galega, decía que era reinversión en innovación. Non é que non houbera, pero botaba falta en comparación con outras comunidades autónomas. Dixo que era un elemento clave reinversión empresarial e melloras na innovación. Era un elemento clave iso para a sostenibilidade empresarial e a garantía do futuro. Nese sentido, en Valdeorras temos sectores importantes do punto de vista económico. O sector da loxa, que está moi potente, moi dinamizador, que además xenera outro tipo de actividades económicas subsidiarias que teñen que ver co transporte, con madera, con mecanizados, con outros sectores subsidiarios. E temos o sector vitivinícola, que é moi potente e que son dos sectores importantísimos e privilexiados de feito. A Pizarra está dentro do catálogo de materias primas minerales protegidas da Unión Europea e do Goberno de España. Nun contexto en donde temos que, desde o punto de vista económico global, buscar autoabastecernos de materias primas minerales estratégicas porque non é conveniente importarlas todas, a Pizarra está dentro dese esquema estratégico. Por lo tanto, vai dar lugar a unha serie de canales de beneficios económicos para este tipo de empresas.